Mediante esta asignatura, a empresa Congalsa oficializaba a súa adhesión á Alianza Galega polo Clima, constituída o pasado mes de xuño coa participación de numerosos axentes públicos, como as universidades e portos autonómicos, así como empresas privadas. Na actualidade, conta xa con 41 membros que, ao igual que Congalsa, apostan pola sostenibilidade dende unha triple vertente: económica, social e medioambiental. Un traballo inxente, un traballo que fixo posible que esta empresa vai a máis, que sexa coñecida en Galicia, en Europa e no resto do mundo, pero é coñecida polo seu produto, un produto de excelente calidade, pero tamén é coñecida por ese apego á sociedade, pero sobre todo por ese apego ao medio ambiente. Esa aposta integral de sostenibilidade que fai a empresa, que se involucra no concello en sí, pero que o fai tamén a nivel da comunidade autónoma. A conselleira de Medio Ambiente quixo agradecer o compromiso da firma pobrense, que xa dende 2019 está adherida ao Pacto Mundial da Sostenibilidade de Nacións Unidas, polo que implantou os máis avanzados sistemas nas súas liñas de produción para reducir a contaminación. Este é o principal obxectivo de Galicia, que se sitúa xa entre as 3 primeiras comunidades con menor emisión de gases de efecto invernadoiro, co obxectivo de seguir mellorando de aquí a 2040. Galicia aposta pola neutralidade climática, vai nos facer no ano 2040, vai nos facer 10 anos antes de que así nos lo exixa a Unión Europea, e só podemos facer con datos. E eses datos é seguir reducindo os gases de efecto invernadoiro, apostar por ser das primeiras comunidades, como está facendo agora mesmo, en chegar, e os resultados están á vista. No ano 1990 aportábamos un 10% das emisións a nivel nacional. No ano 2005 era o 8,1%. No ano 2020 aportamos un 6,8%. E así, paulatinamente, ata o ano 2040.